Ha nacido el Vuelca Fácil. ¿Y es una idea de Calvo? Pues claro. Bueno, no partido contra Ingenio non conseguimos chegar ao nivel competitivo que o partido exixía. Estuvamos moi imprecisos nas tomas de decisións no ataque. Isto fixo que o Ingenio pudera irse no marcador con rentas bastante grandes, e a partir de aí, xa chegados ao final, con a defensa 5-1 conseguimos recurtar distancias, pero non chegou para sacar algo positivo do partido. Foi un encontro que preparamos bastantes 2 semanas previas a ser xogado, e iso fixo que fóramos con bastante confianza. É certo que o inicio do partido non foi máis desexado, pois empezamos unha defensa 5-1 na que non nos atopamos cómodos ao principio. Houve varios erros que eles souberon aproveitar a perfección para topar lanzamentos dende os 6 metros de xeito bastante fácil, pero bueno, a medida que iba transcorrendo o tempo, fomos mirando eses erros, tamén fomos atopando boas situacións de lanzamento de cara á portería rival, e o que fixo que nos levamos o partido. O partido desta fin de semana contra o Lanzarote antoxase como un partido vital para as aspiracións do Calvo Xiria. Un partido para non desanclarse desa loita pola fase de ascenso. É un partido que temos que reencontrarnos co nivel competitivo contra rivales directos como é o Lanzarote. É un partido no que vai ser moi importante a afición, o apoio da nosa afición, que o Vila de Noia se vista de gala, para poder sacar 2 puntos e seguir nesa loita por un obxectivo tan bonito como é outra fase de ascenso. Unha doble xornada nunca é fácil, menos a estas alturas de competición, pero levamos todo o ano entrenando para ocasións como estas. Penso que, a pesar de que son equipos con xogadores moi fortes e que disputan cada balón como se fora o último, estamos totalmente preparados para afrontalo e seguir con boas sensacións nestas 2 últimas xornadas de Liga. Na plantilla de fai uns anos tiñamos como costume xuntarnos a cear os viernes prepartido. Os que podían xuntámonos e íbamos a cear, o menú solía ser o kebab ou o churrasco. A nivel nutritivo non sei se sería o mellor, pero a nivel de grupo era inmellorable. Bueno, eu prefería os viernes de churrasco. Realmente non creo que sea tan boa, penso que son unha persona moi insistente, a case non lle sale algo nos entrenamentos, probo 1000 veces, e se sen sair vai para a casa e recapacita outras 1000 veces sobre por que non lle saliu. Cando chego ao próximo entrenamento, volvo a probalo para intentar corrixilo, e coa axuda dos entrenadores e todo, acabas parando algunha. Pois no mundo do balonmán teño moi bons recordos, xa dende a base, puiden compartir o vestuario cos meus amigos, hasta chegar ao equipo senior, onde os meus compañeros tamén se chegaron a convertir nos meus amigos. Para min todos son moi boas experiencias, pero se me teño que quedar no plano deportivo con un bo recordo, penso que sería o primeiro título de Primeira Nacional, polo traballo que tuvo detrás para chegar a conseguilo e que non se ve, polo grupo tan bo que conseguimos crear, que éramos unha piña. A nivel físico toco máis ou menos igual co ano pasado, non noto grandes diferentes, pero sí que é certo que a nivel mental me encontro moito mellor e moito máis forte. Penso que iso é gracias a que collemos máis confianza unha nas outras e ainda cabe, con respecto a anos anteriores. Iso fai que tendamos a entrenar mellor e a competir tamén mellor. Pois é moi gratificante ver como progresan tanto nenos como nenas da base, por suposto que poden chegar ao equipo senior. Eu estou moi orgulloso dos rapaces e rapazas que puiden entrenar e están participando cos equipos senior. Como adestrador, como formador e como acompañante neste proceso de formación, o que queres é que os rapaces e rapazas cheguen ao máximo nivel posible e que disfruten ao máximo do balonmán. Bueno, iso non é certo, ás veces gana ela, ás veces gano eu, pero sí que é verdade que cando gana ela, pois nada hai que dicir que é porque foi mellor. Creo que darlle ese toque de rivalidade sana a un exercicio despois de estar entrenando 1 hora e media a bastante intensidade fai que ambas as dúas
seamos mellores nos 7 metros a hora dos partidos. Bueno, algo que eu facía na miña etapa como xogador que detesto que fagan os rapaces é protestar. A protesta é unha excusa para non responsabilizarte de algo que estás a facer mal ti e polo tanto é algo que detesto. Os meus objetivos deportivos agora mesmo basanse en chegar a xogar unha fase de ascenso. Estamos demostrando que somos un equipo peleón, que se quere ganar hai que sudar moito para facelo. Creo que gracias a iso máis tarde ou máis cedo chegará a nosa oportunidade. O noso punto máis débil penso que son os nervios pre-partido, especialmente naqueles encontros que se disputan na casa, pois dende as varias xornadas estamos vindo a ver máis xente e a falta de costume sobre isto fai que, en lugar de utilizalo como algo para crecernos, o utilizamos como algo para inhibirnos, pero é algo que temos que ir aprendendo e mellorando pouco a pouco. Con respecto aos puntos máis fortes, penso que a nivel de xogo é sin dúbida a defensa, pois este ano a verdade é que está sendo moi boa e demostrase en cada partido cos resultados obtidos. A nivel máis mental, penso que o noso punto máis forte é a confianza que temos unhas nas outras, que se vai reforzando en cada adestramento e vai nos facer chegar moi longe.